Eu son Xosé Antonio Touriñán. Teño pelo rizo e negro. Tamén tiña mostacho, pero afeiteino. Son de estatura media e estou forte. Teño un nariz prominente e uns ollos normais. Normalmente visto con camisas estampadas de manga curta e uns pantalóns vaqueiros. Son unha persoa moi alegre e gústame todo o que sexa rir. Son moi sensible. Nací en Culleredo, na Coruña, no 1980 e teño 42 anos. Nun principio quería ser futbolista profesional, pero decidín estudar filoloxía galega, aínda que a miña paixón sempre estivo relacionada co mundo da comedia. Comecé a miña carreira cun dúo humorístico, e uns anos despois chamarme para traballar nun programa de televisión. Durante esos anos tamén fixen algunha que outra obra de teatro. Actualmente teño 4 fillos e sigo vivindo na miña aldea natal. Todas as miñas viaxes son de ida e volta, porque para min Culleredo é un lugar cheo de recordos da miña infancia. Ademais, ao ser un lugar pequeno de apenas 100 habitantes, transmíteme moita tranquilidade. As playas do lugar agradanme moito.